A vila turística por excelencia de Galicia non podía faltar a súa cita con Fitur. O Concello de Sanxenxo volve contar cun mostrador propio dentro do stand de Galicia. O espazo está representado por unha imaxe aérea da praia de Silgar e a vila de Sanxenxo. No posto, o Concello presenta toda a súa oferta turística. Sí, efectivamente, temos a sorte de estar aquí no stand de Galicia, temos aquí un apartado como se pode comprobar, así temos a oportunidade un ano máis de presentar outro folleto que é un folleto náutico que presentamos desta vez. E, bueno, esta é unha cita obligada para Sanxenxo, sendo un destino turístico tan importante como Sanxenxo, por lógicamente hai que estar aquí en Fitur todos os anos, non? Para non ser unha oportunidade moi grande, non? Hai que seguir consolidando a marca. A novidade deste ano é que o Concello conta con 2 mozos que percorrerán os diferentes pabillóns de Fitur para promocionar Sanxenxo por todo o mundo. E tamén este ano temos 2 xóvenes galegos que están promocionando a roupa, porque durante o ano 23 queremos poñer un punto de venta na oficina de turismo que temos no Porto Deportivo de Sanxenxo. Estamos aquí con sudaderas, cunha mochila, cunhas gorras, e, por lo tanto, é moi importante. Eu tamén invito a calquer persoa que veña ao stand que hai a oportunidade de participar nun sorteo. Bueno, nun sorteo non son 12, porque son 12 estancias de 2 noites que llevamos a ofrecer ás persoas que veñan aquí e depositen o folleto. Dende Sanxenxo destacan a súa presencia en Fitur como un escaparate único e unha gran oportunidade para que os touroperadores da vila desenvolvan novos proxectos. Somos o primeiro destino do norte de España en pernoctación no Brao e, por lo tanto, nos temos que estar aquí, non? Aquí, ademais, pasan moitos touroperadores, temos 2 touroperadores importantes como é CN Travel e Interrías, é moi importante que Sanxenxo teña tanta presencia e sea un sitio tan importante para unha zona como é a nosa. Non é non solamente Sanxenxo, senón todo o que é Rías Baixas, Galicia e todo en general, non? A vila contará tamén con diferentes tótems nas zonas comuns de Fitur que mostran diferentes paisaxes de Sanxenxo. O Concello estará presente durante os vindeiros días en numerosos actos e presentacións. Entre eles, recibirá o premio Q de Calidade Turística.